insulta a un sanitario, que xa nun caso extremo o agrede, un traballo que non vai poder atender como é debido ás persoas que atenden do corazón do sistema sanitario galego. Tamén son grabacións sin consentimento, difusión en redes, acoso digital, iso de ciberacoso, individualizando multas que van desde os 300 euros hasta os 15.000 euros. E regúlase tamén a concorrencia do proceso de activas e comunicación social. Proceda. E introdúcese... En contra 37, hai 25 abstencións. Esta lei non só é unha resposta normativa a un problema concreto, é tamén unha declaración institucional de apoio aos profesionais da sanidade e de defensa dos valores de respecto, convivencia e responsabilidade colectiva. Por todo iso, quero poñer en valor a norma que hoxe aquí se aproba. Con ela, elevamos ao máximo rango normativo, a rango de lei, a prevención e protección fronte ás agresións a todo o persoal do sistema galego de saúde, sexa público ou sexa privado. E dotámonos dunha norma máis completa, máis sólida, máis útil para cumprir o obxectivo que nos une, protexer a quen nos coida.